comunicar que non... Bueno, e ao fin e ao cabo foi algo que nos invadiu o mundo en xeral e temos que aprender todos desta invasión das redes sociais. Nos, por iso no que gandeis, hicimos títulos universitarios e carné de Xabarín Club. Creo que ten Alba Lea, un aplauso para a nosa compañera Alba Lea, que nos vai levar de Lea polo mundo adiante. Que tal, Alba? Que tal? Moi boas tardes. Onde nos levas de viaxe? Traio ideas. Non vos vou desvelar ainda o destino. Traio ideas. Para todos aqueles que cultivedes cabazas, se as queredes aproveitar ben agora, traio unha idea. Vale. Que é convertilas en canoas para navegar polo río. Sí, é unha idea... Entendo as caras de impresión, pero ídelo a ver agora. É unha idea que collín de Oregón, de Estados Unidos, que preguntabas, Juan, en donde, como vedes, fa unha regata de cabazas gigantes que causa auténtica sensación. Aí está. Os participantes o que teñen que facer é manexar a canoa a cabaza polo río e disfrazarse dos seus personaxes favoritos, que vale calquera. Elfos, artistas, debuxos animados, o que sea. Iso sí, Ricardo, como vas de forza? Eu bastante ben, estou lle dando ao gimnasio. Hai que estar fortes, porque algunhas desas cabazas acadan os 500 kilos. Tanto toma. Hai que manexalas sen perder o ritmo, o lago ten pouca profundidade... Bueno, é un desafío. Iso sí, só as tedes que manexar, porque os organizadores son os que se encargan de baleiralas e de preparalas antes deste gran evento. Esas cabazas eu o que estou impresionada polo tamaño que teñen, que eu penso que as que temos aquí no Cangandeio ao final son miniaturas comparadas con esas que estamos a ver. Vale, sí, que hoxe, claro, este veciño de Crecente que amosaba con orgullo a súa cabaza de 40 kilos ou as cabazas de Regina de todos os xeitos, antes fixemos un chamamento para que nos enviases fotos das cabazas que tes na casa e chegaron algunha, non? Podemos ver as fotos das cabazas que nos enviaron? Ai, a ver se vale algunha. Para ir en canoa, veremos. A ver. Ai, bueno. Como remo. E esa... Bueno, remo tamén. Chama en cabazo zanahoria, que isto non é Un temón. Estas son boas. Estas está mellor. Vale bastante ben. Isto é un evento que fan os cultivadores de cabazas da zona para darlle así un pouco a benvida á festividade do outono, ao Samaín. Póñense creativos, sacan ideas. Sí, sí. O que pasa é que son enormes, realmente... 500 kilos, xa hai que sacar... Tremendo, Se tedes hortalizas gigantes, podedes seguir enviando fotos ou chamado que anda aí, que nos encantan estas historias. Mais destinos, Alba? Nesta sección somos moi creativos. E creativa tamén se puxo unha turista que declarou unha verdadeira guerra ao persoal do hotel no que estaba hospedada. Todo por ver quen deixaba as toallas na forma máis curiosa. É unha competición inusual, pero ben cómica, que, por certo, os empregados dese establecemento se tomaron moi en serio. Mirade que aí tedes un escorpión, tamén fixeron cisnes, fixeron elefantes, fixeron monos... Mirade para aí, aí están. E eu trouxenvos, por suposto, para probar as vosas habilidades, Ricardo, creo que queres empezar. Home, que a min isto encántame. Aquí varias toallas. Pero son grandes. A ver os cisnes eses. Veña, ti para A quen lle parecen bonitos? Parecenche bonitos, por Ricardo? aquí. A ver, sinceramente... Queres saber, Juan, como xa me coñeces, xa sabe o que vou dicir. A ver, a mí pareceme un pouco unha horterada, as cousas como son. Xa me parecía. Sí, eu chego a un hotel acompañado e ves esos dous cisnes ali na cama e saio correndo. Tamén mo lo digo. Eu podo intentalo? No, por favor, intenta. Necesito espazo. Pero non vai explicar como se fai. Sí, iso digo eu. A creatividade de cada un. Eu só vos digo que se vos dá ben, os subades ás redes sociais, porque esta señora acumulou case 17 millóns de visualizacións. Jesús. Así que, o mellor, Clean Clean. Ainda sacas algo de proveito. Eu, despois do meu éxito coa cabaza, eu estou facendo un nudo. Unha tartaruga. Bueno, ai, mira, que bonito. Parece. A ver, Ricardo, que vas a facer? Que te vexo moi Eu vou preparado. facer un cisne, porque eu creo que é o único que sabería facer, porque a min gustame moita papiroflexia. E entón isto é máis ou menos parecido. Bueno, parecido en vou toalla. intentar. Vou así, mira, damos a volta, e ora, en principio, se lle dou a volta, Eso é un cisne. así, espera un momento, non seas impaciente. Así. Sufro, bueno. A ver. Non está nada mal. Profesional, Sí ou non? Está perfecto. Que chulo. Está unha maravilla. Un flamingo se lle pos unhas... A ver.
Eu vou facer unha serpe. Ala vai. Non vexo Claro, para tanta que se vexa diferencia, Ricardo. A ver, necesita unha pastilliña este cisne para poñerse dereito. Espera un momento. Bueno, pero non está nada mal. Eu fixe non nada. A ver, Juan, por exemplo, fixe unha manta. É un pouco Queres unha abstracto, mantilla? pero... Queremos este moito, pero isto unha tartaruga non é. Bueno, Bueno, pois pode ser un dinosaurio pequeno. Pode ser un Pero pouquiño. isto ensaiaste. Moita A ver, imaginación. eu isto non ensaiou. O que pasa é que hai que ter habilidades na vida. Entón, ti imagínate que invitas a alguén a casa e tes así a habitación un pouco tal, pois tipos dúas toalliñas, no medio da cama, uns pétalos e a desfrutar, Pero claro. eres un romántico tamén. Un pouquinho así. Bueno, romántico, ese que quere guerra. Sí. Sí, claro. sí, sí. Pois sí, para que nos imos enganar, pero Pero que ben. que un pato me pode a min favorecer niso? Pois eu aprendo a facer patos. O que sexa. Pero vale calquer toalla. Vale calquer toalla. Oye, preguntas a min como se fora No, experto bueno, no tema. porque te vexo Pero sí, entregado. calquera, pequena, grande, o que Faz queirades. tutoriais, Ricardo. A ver, eu aprendo a facer de todo porque nunca se sabe. Pero mira que ben quedan esta tartaruga e este parvuliño. Bueno, está A mí perfecto. encántame. Pois xa está. Non sei de que rin. Non sei de que rin o público, claramente Podemos unha seguir tartaruga. Podemos facer aquí un... Moita risa, pero atención ahora a xa esta que é a última noticia, que é, pa min, a mellor. É a máis surrealista, pero é real, que aquí sabedes que sempre vos traemos cousas contrastadas. Atención ao titular, porque un estadounidense gaña a lotería ao xogar co número de matrícula do coche que levaba diante. E sabío porque discutira co condutor. Sí, señor. Sí, señor. Discutiu co condutor, apuntou o número, chegou ao punto de venda e dixo, este, $500.000. Pois terá que compartir con ese conductor, non? Así, señor. Consello al balea de hoxe, discutir cos conductores na estrada e despois xogar un número de lotería. E trae boa sorte. No, non era ese consello, A mí nunca me tocou nada, tamén vos lo digo. A vos tocou vos algunha vez? No, pero imos seguir facendo isto, que tempo temos. Moita graza Rosa, moita graza Salva, moita graza Ricardo, moitísimas A grazas. ver, o mellor non é unha Sara. tartaruga, o mellor equivoquei. Amigos, Mais ben como unha un especie. segundo.